Mentras me estaba despedindo deles, decía, cantades moi ben e tal, e decíame Pedro, eu podo cantar mellor, xa me verás aquí, amenazo con vir dentro de pouco. Bueno, Pedro pode vir cantar, está convidado, por suposto, a vir ao bamboleo cando queira. Agora o escenario está ocupado por unha xente fantástica, levan facendo rock en galego pois 20 anos, pero están feitos uns chavales, e mellor que nunca. Aquí están os meus amigos, Ruxe, benvidos! Canto tempo nos pode quedar, canto aire para respirar, cantos golpes nos quedan por dar, cantas feridas aínda nos quedan por curar. Só quero escoitar, escoitar, só quero escoitar, escoitar. Campións de Iber para o corazón, campións de Iber para o corazón, campións de Iber para o corazón, campións de Iber para o corazón. Cantos sueños quedan por soñar, cantos bicos nos quedan por dar, cantos camiños que camiñar, cantos pasos aínda nos quedan por dar. Só quero escoitar, escoitar, só quero escoitar, escoitar. Campións de Iber para o corazón, campións de Iber para o corazón, campións de Iber para o corazón, campións de Iber para o corazón. Cantas cancións quedan por cantar, cantos contos quedan por contar, cantos muros quedan por saltar, cantas cancelas aínda nos quedan por tirar. Só quero escoitar, escoitar, só quero escoitar, escoitar, só quero escoitar, escoitar, só quero escoitar, escoitar. Campións de Iber para o corazón, campións de Iber para o corazón, campións de Iber para o corazón, campións de Iber para o corazón. Ruxe, canción Ceibes para Corazón Ceibes, como ten que ser. Moi boas notes, gracias por estar aquí, Vituco e todos. Xa vos botaba eu de menos no bamboleo, decía, a min faltaba alguén, faltaba alguén. Canto tempo e que placer encontrarnos, Vituco. Canto tempo, e ademais temos que dicir que do primeiro día que montamos este grupo fai pois 20 anos, Piñeiro, en cada medio que estivo, en cada programa que estivo, en cada sitio no que estivo facendo, en fin, teleradio, que fixera falta, ali sempre nos chamou, así que estamos ben agradecidos. Sempre, é verdade, desde o primeiro día. O agradecemento é meu, porque me encanta rodearme de boa xente e despois, claro, de boas bandas.
un vai cumprindo anos, pero ainda lle gusta moito o rock and roll, porque a mí sigue me gustando moito o rock. Foron moitos kilómetros, moitas actuacións, moitos festivais, moitos concertos. Como cambiou nestes 20 anos que ti ainda non tes o panorama musical en Galicia, non? Ora é máis complicado ou é distinto? É todo diferente, non? Cambiou moito o mundo nestes últimos 20 anos, moitísimo, non? Xa a nivel comunicación, co tema todo de internet, toda esta historia, co cal estamos nun mundo novo, esa é a realidade, non? En todas as facetas da vida enfrentamos a un mundo novo, pero o que temos é aquela ilusión bella do primeiro día, entón, pois, estamos moi cómodos e enchenos moito, non? Ir ao local de ensaio e traballar, co cal non paramos nunca de facer discos ni de tocar en directo, a verdade é que non temos pensado parar, a ver se hai sorte. Longa vida, Ceibe a Ruxe, gracias por estar hoxe aquí, moitísimas gracias, de corazón. Nos continuamos agora co Dirty Dancing, vamos con Claudio.